4-1 en el 2 parado.
Bos días, benvidos á canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir outra xornada máis de Final Fours, desta vez aquí no pabellón de Tarrío en Culleredo. Teño ao meu lado a Pitu para acompañarme. Que tal, Pitu? Bo día. Bo día. E antes de comezar esta primeira semifinal masculina, vais a proceder tamén á entrega de trofeos aos campións da Liga de Plata, tanto na súa categoría masculina como na femenina. Neste caso masculina é un dos equipos que se vai a enfrontar agora, que é o Cisne Colegio Los Sauces, e na parte femenina será o Área Lapamán Servicios Bueu Atlético. Xa se está preparando todo na pista para esa entrega de trofeos tamén aos campións desa segunda categoría, que lles dá o pasaporte para xogar esa eliminatoria, unha eliminatoria que antes de ver aquí ahora este partido estábamos viviendo aquí en Tarrío, unha eliminatoria da categoría cadete que estaba enfrontando a Xiria e Culleredo, disputadísima ata o final. É preciosa esa eliminatoria para unha Final Four que se vai a disputar a vindeira semana, recordamos, en Tui, a Final Four de categoría cadete. Pitu, todo preparado aquí en Culleredo, como sempre, que se engalana moi ben para estas ocasións, e esperamos disfrutar dunha boa tempada, dunha boa Final Four. Dende logo, é a festa do balonmán galego en categoría infantil, tanto femenina como masculina. Está todo por resolver, a igualdade dos equipos é máxima, emoción, vai a ser o factor fundamental para que se desenrole esta competición, non? Pois imos a darlle esa paso a nosa compañeira Katy, que xa vai a dar inicio a esa entrega de trofeos da categoría plata. Bueno, bons días a todos e a todas e benvidos a esta Final Four infantil. Antes de comenzar co primeiro partido, imos facer entrega do título de campións de Liga Prata. Imos comenzar primeiro, rapazas, do infantil femenino Lapamán Área de Servicio Bueu Atlético. Para a entrega, Nacho Permuy, vicepresidente da Federación Galega de Balonmán, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán, Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, Elena Estevez, responsable da área técnica femenina. Vai entrega do trofeo Nacho Permuy. Pues te las paso. A continuación recibirán o título de campións de Liga Prata o equipo tamén participante nesta Final Four, o Cisne Colegio Los Sauces. A continuación, para a entrega do trofeo, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán.
Moitos parabéns a todos e todas os campións e comezamos agora coa primeira semifinal infantil masculina. Pois aí xa feita esa entrega de trofeos por parte da Federación aos campións da Liga Prata. Todo preparado xa tamén para o inicio desta cerimonia de presentación de ambos os dous equipos desta semifinal masculina. Recordamos, Supermercado Camar Bueu Atlético xogará de azul, Cisne Colegio Los Sauces que xogará de branco. Aí temos a alineación do equipo que xogará como locatario, Supermercado Camar Bueu Atlético Balonmán. E todo xa preparado para que dé comezo esa presentación que tamén forma parte do espectáculo. Bos días a todos de novo e benvidos a esta primeira semifinal infantil masculina que enfrontará os equipos Supermercado Camar Bueu Atlético Balonmán e Cisne Colegio Los Sauces. Imos coa presentación dos equipos, comenzando co equipo visitante Cisne Colegio Los Sauces. Con número 1, Brai Rodríguez. 2, Nicolás Álvarez. 3, Guillermo Candeira. 7, Pablo Erselle. 10, Martín Montes. 11, Diego Pérez. 12, Mateo Rodríguez. 13, Bruno Gómez. 14, Nicolás Montoya. 16, Luis Montoya. 17, Iago Varela. 20, Pedro Novás. 23, Marcos Quintas. 30, Xián Rey. 32, Sergio Carballo. 36, Simón Brea. 96, Manuel Gil. Adestrador, Luis Miguel Arias. Ayudante adestrador, Mateo Arias. Oficiais, Jorge Gómez e Iker Latas. Por parte do equipo que xogará como local Supermercado Camar Bueu Atlético Balonmán forman 8, Pablo Arce. 11, Diego Otero. 20, Óscar González. 23, Miguel Cadilla. 32, Lolo Villanueva. 35, Alberto Fernández. 38, Francisco Ríos. 41, Marcos Soliño. 53, Sancho Lemos. 61, Andrés Belaustegui. 67, Miguel Veloso. 71, Hugo Sobral. 76, Mateo Vega. 81, Roy Davila. 85, Darío Cervillo. 87, Miguel Vázquez. E 93, Asier Belastegui. Adestrador, José Antonio Cadilla. Ayudante adestrador, Román Blanco. Oficial, Carlos Arce. Árbitros que dirigirán este encontro, André Pena e Sergio Murillo. Anotador e cronometrador, Luis Alberto Alfonso e Nara Menor. Delegado operativo, Alberto Rodríguez. Moita sorte neste partido, rapaces. Pois feitas esas presentacións de ambas as dúas escuadras, veredes á esquerda das vosas imaxes na defensa o Bueu Atlético no ataque o Cisne, a dereita a defensa do Cisne, o ataque do Bueu Atlético. Saúdo protocolario entre ambas as dúas escuadras. Son xa os derradeiros acenos de compañerismo, non, Pitu? Antes de iniciar a batalla. Sí, a grandeza do balonmán, non? Un deporte moi noble, e sempre a deportividade sempre está presente, non? É a gran o gran tesouro do noso vello deporte, non? A camadería, a deportividade, o compañerismo. Chamábame a atención antes, cando estábamos un pouco voz en off, o ben que o traballo que fan os entrenadores de base, non? Esa labor oscura, como Cadilla estaba repasando o vídeo de Cisne, comentando aos xogadores que teñían que facer, non? Igual que Miguel Arias, non? Eu lanzo aquí
un alegato, non? Un reconocemento a estos entrenadores de base de formación que son os verdadeiros protagonistas de que o noso balonmán galego e incluso o nacional pois teña os éxitos que ten, non? Efectivamente, ao final sempre se chega ou se lle dá maior protagonismo aos equipos seniors en cada un dos clubes, pero para ter senior primeiro hai que forjar esa base, non? Hai que darlle máis protagonismo, hai que curtilos, hai que perfeccionalos para dar ese salto, chegar finalmente arriba, e ao final hai que darlle o que te dice ese protagonismo e ese beneplacito a todos os adestradores da base, dende os máis cativos dos prebenxamíns incluso, que se están enganchando por primeira vez a este noso deporte, ata os xuvenís de segundo ano que xa están preparados para dar ese salto final. Sí. Pois está todo preparado, últimas indicacións dos colexiados aos xogadores, dicíndolle, bueno, hasta onde se teñen que ater para esa liña de 4 metros do círculo central, e está xa o balón en movimento. Vai a ser o Cisne quen teña esa primeira posesión, ordenando con Martín no centro, con Bruno no lado dereito. E aí vai, recibindo Bruno, que se levanta o primeiro lanzamento de Bruno, descomunal. Boa xogada de Cisne, un cruce con central pivote, con unha permuta de lateral hacia centro e un lanzamento exquisito. Espectacular o gol de Bruno, en toda a escuadra de Miguel Cadilla, atacando xa o Supermercado Camargo Atlético. Aí vai Pablo Arce levantándose tamén, a chapa que se leva é de Guillermo. Quere atacarse de novo o Cisne. Martín dende o centro. Ahí está a parroquia pontevedresa animando. Quería anticiparse aí nese impar Pablo Arce. Balón que chega ao extremo. O balón circulando para Luis. O lanzamento de Bruno novamente que peta no pau. Espectacular o lanzamento. Bruno sacando xa os quilates. Sí, a tendencia do Cisne a ter un xogador no lateral dereito destro e ir de esquerda a dereita xogando, non é lóxico. O non ten ese hándicap, xa que ten un xogadorazo no lateral dereito como é Pablo Arce. Entón, a ver como se desenrola o partido, porque tantos minutos un destro na dereita, pois a mellor pode pesar, non? Sabe xogar ben, pois olhe, pero é difícil manter tanto tempo un destro na dereita. Aí va novamente Martín buscándose 2 para 2 con Guillermo no pivote, balón cara ao extremo dereito, e o gol que consigue novamente o Cisne, o gol de Diego Pérez. Outra vez, finalizando por a dereita, non? É típico, porque todos os xogadores teñen a tendencia de xogar ao punto forte, non? A esa prolongación de brazo. Atacando de novo iba Marco, buscando esa vaselina por enriba dun porteiro que é altísimo, como é Sergio Carballo. Sí, para ser un xogador infantil ten unha envergadura e unha talla de juvenil, xa. Sí. Xa ten envergadura de juvenil. Sí. Vai a poñer o balón en movimento de novo. Desplazouse a liña de 6 Alberto. Ben Diego con Pablo. Moi longa esa trayectoria. Lanzamento de Pablo. Gol de Pablo. Purísimo. Gol de Pablo Arce. Vai a poñer Bruno ahora un pouquiño de pausa nese ataque do Cisne. Con un 2 no electrónico. Camiño do minuto 3. Martínez do centro. Bruno con espacio. Ten espacio. Lanza e consigue outro gol. Está sendo o verdadeiro protagonista do Cisne, non? É o xogador que está tomando en estes primeiros minutos os galóns, e bueno, ten un bon lanzamento, sempre vai ao forte tamén, eso se pode tapar tamén. Pablo, balón a Roy no extremo, a parada, boa parada ahora do porteiro do Cisne, a parada de Sergio. Si, ofreceulle o corto, e despois foi ao corto, non? Para intentar interceptar ese balón e conseguirlo. Un 3, comandando de momento Cisne, recordamos, o campeón da Liga Plata
Sacando su extremo izquierdo, balón que se ya anticipa, quería anticipar ahí Marco, vaya a quedar el balón a Bueu. Sí. Con el balón de momento Miguel Cadilla. Recibiendo Marco Soliño para Diego. Diego con Pablo. Diego, vaya poñera directa ahora en ese 1 contra 1. Balón a Marco, balón a extremo para Alberto. No se atreve en el lanzamiento. Sigue a continuidad de Marco. Levántase. Non atopa Arco. Ahora hoy o lanzamento de Marco. Tuvo que axustar moito porque o bloquease estaba no ángulo largo e o portero estaba esperando no corto, non? Atacando de novo o equipo que xoga de blanco. De novo aí Martín xogando cara a dereita. Bruno buscando 1 contra 1 cara fora nesta vez. Balón ao extremo e agora sí aparece Miguel. Nesa parada a Luis. Y atacando Ben Diego, poniendo directo el lanzamiento de Diego, topa no Madeira. Estaba xogada invalidada, eso estaba estudiada. El balón nuevamente en movimiento. Paco con Diego, buscando 2 para 2. O cruce ahí con Marco. Marco para Pablo. Buscaba o camiño, pero ven tapada ahí por la defensa cineísta. Pablo con espacio. Quería buscar ello pase por debaixo de Bruno, pero anticipouse. Bruno querendo sacar a contra, tras trabillouse aí o xogador do Cisne. Non conseguiu domar o balón. Balón ahora Alberto no extremo e o paradón de Sergio Carballo novamente. Está movéndose todo o partido de un lado para outro. Vexo a ambos equipos moi ben plantados, saben o que teñen que facer. Non están moi nerviosos, non hai moita, están conseguindo finalizacións con lanzamento a portería, non hai perdas de balón e bueno, están bastante centrados ambos os dous equipos. Aí que ven ese impar ahora de Diego, anticipouse, queda o balón ahora Pablo na contra, Pablo, vaya paradón de Sergio Carballo. Espectacular, O lanzamento de Pablo Arce. Era un lanzamento moi difícil de parar porque Pablo viña en carreira e decidiu acortar un paso e lanzar en apoio, non moi sorpresivo. Estuvo moi atento Brais. Dalle a facilidade ao ser un lanzamento moi recto. Sí, era un lanzamento recto, entón claro. Sorpresivo pero recto e agora sí o gol de Marco. Poniendo 2-3. Ahora sí, ven a elección de Marcos Soliño nese lanzamento exterior. Oportunidade do Cisne para irse novamente de 2 goles. 2-3 no electrónico. Ordenando novamente Martín dende o centro, sacando seu pivote. Iniciando de dereita a esquerda ahora e a defensa entre Paco e Pablo. Sí, saltou un impar moi ben sobre... Ven Bruno con espacio, levántase Bruno, agora sí por enriba do arco. Bruno que a nada que se lle deixe 1 metro en gatilla, Sí, non hagas pensa, non. É un xogador moi decidido, sí. Alberto con Marco. O mundo dos valentos, Alberto. Sí. Vai Pablo, levántase Pablo Arce, o bote, foi por enriba do arco, ben buscado ese lanzamento en bote. Lástima a precisión porque o Brais estaba batido, non? Un bote saiu fora, pero está unha boa decisión no lanzamento cruzado. É Sergio, porteiro de Sergio Carballo. Sergio Carballo, verdad. Non Brais. E atacando de novo ahora o Cisne. Buscando de dereita a esquerda, que ven o cambio de dirección aí, buscando con o extremo. E trataba de buscar por enriba do ombreiro de Miguel aí o lanzamento de Luis. Pero errou novamente. Sí, ambos os dous porteiros teñen unha boa técnica de lanzamento do seu extremo, non? De feito han parado e han disuadido moitos lanzamentos os que se han producido ao longo deste partido. Ben Marco aí nese cambio de dirección, outra vez aparecía Sergio Carballo, pero xa estaba invalidada a acción. Desdóblase de novo Alberto. Paco poniendo balón en movimiento para Diego. Alberto gira, Alberto que consigue o gol. Poniendo igualdade no electrónico. Cando xa estamos superado minuto 6 e medio. Atacando de novo Cisne.
Aí vai Martín, ahora está Bruno no lado dereito para tratar de buscar esas penetracións. O balón foise fora agora no lanzamento novamente de Bruno. Leva 3 cerrados e 2 que sí que entraron. Diego, Marco dende o extremo, Marco a Vaselina, golazo de Marco Soliño. Leu perfectamente a saída de Sergio. Fixe un lanzamento parabólico pois moi bonito. E ven esa transición agora do Bueu, aproveitándose sobre todo ahora Marco deste deslizamento de Alberto dende o extremo, habilitándolle ese carreiro entre 1 e 2. Sí. Sobre todo a reacción de Bueu, non? Nos últimos 2 minutos pois fixe un parcial de 3-0, non? Sí, vimos iba perdendo de 2 e vai gañando de 1. Viñamos do 1-3 efectivamente. Aí van ben ahora a defensa de Paco, erro no pase do equipo do Cisne, nova perda do equipo cineísta. Esa é a terceira perda de balón para o equipo do Cisne. Comezou tamén moi dubitativo nesas perdas o Bueu Atlético, con 2 perdas continuadas que foi o que lle dou a vantaxe ao Cisne. Aí vai Diego, non contra un, golazo de Diego. Moi ben, unha saída en finta de brazo moi boa. Diego é un xogador con unha potencia. Sí, moi explosivo, Sí, aparte ten moi boa saída a un lado e a outro. Un xogador que no que se apoia moito o seu ataque, o seu equipo para buscar o primeiro desequilibrio sobre todo. Ataca de novo o equipo cineísta. Guillermo que saliu unha axuda da primeira línea. Aí está Pablo recibindo moi arriba o ataque da primeira línea cineísta. Guillermo poniendo balón en movimento novamente Martín, balón para Bruno, balón cara ao extremo, buscaba Vaselina, petou no pau de Miguel Cadilla, estaba o balón fora. É un hándicap que ten dicirse, non? Ten 2 destros no lado dereito, é difícil finalizar, tens que ter moita calidade. Seguro que a medida que os rapaces crezan nas categorías, pois mellorarán moito a selección de lanzamento, a toma de decisión, pero en infantil, a capacidade de salto, a técnica limita un pouco esos tipos de lanzamentos, non? Que ven o cambio de dirección aí de Marco, buscaba a Paco, e ven a defensa ahora de Bruno sobre Paco, para evitar que se pudiera xirar o xogador de Bueu. Ben Diego, buscando outra vez ese 2-2, Pablo Arce con espacio, levántase Pablo, golazo de Pablo Arce. O segundo gol de Pablo, poñendo 6-3 e facendo fenda porque o parcial xa é de 5-0. Sí, tempo morto, claro. Sí, pide tempo morto. Pedido por Miguel Mateo. Vamos a escoitar ao adestrador cineísta. Vale, está, cabeza, lo primero de todo, cabeza, vale. No nos precipitamos en ningún momento, tenemos todo controlado. Cuando el zurdo va a trayectoria larga, hay que poner brazos, por lo menos, tocarle. No puede pasar por delante tuya sin que le toques, hay que tocarlo en todo el momento. Lateral izquierdo, casi siempre al débil. Intenta sacar una falta de ataque, casi siempre finta al débil. En ataque es mover el balón de un lado a otro, sí, pero fijando, hay que fijar, soltar, un lado y otro, ¿vale? Cambiáis otra vez, vas con la izquierda, vas con la derecha y la izquierda. Sí. Pois escoitábamos aí as verbas de fondo de Miguel Arias primeiro, de Mateo despois. As verbas de Mateo temos todo controlado. Simplemente ahora é eso, pois un pequeno bache e volta a empezar a coller esa confianza co que se iniciou, sobre todo. Sí, o que pasa que é doado decir un xogador, mira, este tipo vai sempre ao débil e tal, pero o caso é paralo, non? A veces nosos entrenadores vemos as cosas moi fáciles, pero hai que verse no tipo de porque a velocidade de pernas, a explosividade, o momento, o timing, no? que che fai a finta. E bueno, sí, as indicacións foron moi claras, que teñen que parar a Pablo nas trayectorias largas porque ven que nadie o toca, pero tamén a trayectoria de Pablo é unha trayectoria moi hacia fora, é difícil sair de moito porque se non deixas espacios atrás tamén. Entonces a veces o que ganas nos columpios os perdes nos tobogáns, non? Hai que
Ahí está Diego, nuevamente habilitando ahí a Paco. Ben defendido ahí, fuerte por Luis para evitar que pudiera recibir Paco. Y poniendo balón un momento, ahí va Pablo Arce saliendo cara afuera. Quería recoger ese rebote para habilitar a Roy, que se estaba agarrando por ese balón y relamándose. Pablo, balón para Diego. Que ven ahora transición, que ven levado cara a Marco. Como aprovechó ese carreiro entre 1 e 2. De nuevo gol para Marco Soliño. O terceiro gol xa para o xogador de Bueu. 7-3 no electrónico. Sí, Bueu está xogando moi claro, moi doado, moi fácil, non? Ten moi claro que ten que facer no ataque, non? Mira. Anticipouse Diego nese impar. Ven Diego na contra. Diego. Paradón novamente de Sergio Carballo. Pois é a segunda parada na contra do porteiro do Cisne. Aguanta moi ben, se te fijas, está esperando un tipo con moito carácter para aguantar aí e esperar o lanzamento, non? E agora o gol de Bruno con fortuna despois de tocar na defensa para poñer o 7-4, poñendo despois de casi 8 minutos outro gol no marcador cineísta. Pablo con espacio. Diego, xogou aí de memoria sí. Para Marco, estaba ben defendido polo seu defensa, por Diego Pérez. E non está mal que xogue de memoria, demostra que hai un modelo de xogo, unha forma de xogar, unha forma de conocerte con o compañero que xoga ao lado. E bueno, a veces facen estas cousas. Mira, outra vez Diego nese impar, outra vez Diego, ven en boten en Diego sobre a contra, agora sí a vaselina sí. De Diego. Espectacular o cambio de man en bote, freando e indo punto forte para gañar ángulo, non? Moi ben. Dous roubos, dúas recuperacións do Bueu. E ataque de novo para o equipo cineíste. Aí vai Mateo. Parado aí, ven en golpe franco por Marco Soliño. E vai a poñer de novo o balón en movimento o equipo da capital de Pontevedra, o equipo cineísta. Xogando agora Nico Montoya no centro, habilitando aí o balón a Guillermo, a parada de Martín, pero vai a haber 7 metros. Sí. Pagada de Miguel Cadilla. Na primeira brecha que ten aí nos 6 metros, Bueu está defendendo moi ben, moi atrás, moi xunto, non hai posibilidades de pasar ao pivote, non? A primeira brecha que ten, porque estaba facéndolo verdadeiramente ben. Pois aí o gol que conseguiu Luis Montoya nese lanzamento de 7 metros para poñer o 8-5. Novo ataque para o equipo do Morrazo. Alberto é agora quen ocupa o lateral esquerdo. Que ben. El golazo de Diego novamente. Fixo amago de cruce, de pase en cruce. Como viu que non había un cambio de oponente, seguiu eu non control. Bruno, lanzamento durísimo de Bruno. Quinto gol para Bruno xa. E o gol correndo, ven Paco recibindo, vai a sacar 7 metros, que ven esa transición como buscou Diego a Paco. Sí. Empeza a loita de verdade, non parece que xa cantaron motores os rapaces, xa se están soltando. Motor diésel, xa entraron en calor. Pablo, lanzamento duro, seco de Pablo Arce, conseguindo o seu terceiro gol. 10-6 no electrónico. Sí, veu desde que se puso arriba do marcador, está temporizando moi ben. O que lle comentaba Cadilla na voz en off, no? Que eles tiñan que facer o seu partido, en cando se puxeran arriba, viran a mínima posibilidade de poñerse arriba, que xogaran tranquilos, non? Están facéndolo a perfección, la verdad que están indo increchendo e sobre todo moito máis sólidos en defensa que ao principio encima, non? Que eso é o que che dá garantías de estar aí, non? Pois xa se van producindo cambios. Entrou Mateo Vega na liña de 6 metros no pivote do Bueu. Alberto con Diego, o cruce para Pablo Arce, contemporizando Arce.
Lanzamento duro novamente de Arce. Sí, porque a defensa do Cisne esperou a ver a blocaxe como iba a punto forte, pero no último momento en salto fixe un lanzamento en rectificado e rompeu a blocaxe totalmente, non? Cambios tamén no equipo do Cisne, novamente Bruno chegando con espacio, de Bruno como tope un pouquiño de espacio en gatilla. Sí, moita calidade de Bruno, o tipo non nos as pensa. Pablo xogando con Marco, agora buscando entre un e dos. Oi, vaya gasolina, sacou dende abaixo Marco. Sí, porque Sergio non esperaba, porque os porteiros len moitos os lanzamentos, e Marcos tiña un armado moi abaixo, co cal ele esperaba un lanzamento pois de media altura para abaixo, e fixe unha vaselina desde abaixo que é moi difícil de parar, non? Porque non te esperas o tipo de armado que fixo unha vaselina, non? Pois a exclusión que sacou tamén Marco nesa acción, a inferioridade do equipo cineísta. Ben Bruno con espacio, va en buscado agora cara ao lado esquerdo, buscando esa superioridade onde estaba tamén Guillermo no pivote. Pasos pasos de Nico, e o balón é para Bueu, balón para Marco, cambiando o posto. Pablo Arce buscando ese cruce rápido que ven habilitando a Mateo Vega. Gol de Mateo Vega. Pois aí vemos que Pablo tamén repartindo xogo, Sí. Non estamos falando dos árbitros, non? Pero están facendo un traballo perfecto, non? Un arbitraxe de 10, todas as decisións perfectas, ninguna protesta mínima de ningún banquillo. Eso dice moito deles, Sí, anticipouse ahora novamente Pablo Arce, conseguiu recuperar o balón. Xa é a terceira recuperación de balón do Bueu. 6 perdas de balón que leva o Cisne xa. 13-7, máis 6 para o equipo de Bueu. Vamos camiño do minuto 20. Pablo Arce, que ben se desplazou. Ahora Mateo, no 2-2, o gol de Mateo. Claro, é o problema que decíamos antes, que se lle sais moito a Pablo, deixas aí un espacio abaixo que claro, que como deslice pivote estás morto, non? Pois 14-7 xa no electrónico. Desdóblase o extremo cineísta, xogando aí nesa primeira línea. Ahora é Martín quen xoga no lado dereito, quería anticiparse aí Pablo Arce, e novamente quen para o ataque é Mateo, o adestrador cineísta, para poñer as cousas un pouquiño no seu sitio. Vamos a escoitar a Mateo. Vale, calma. Calma, vamos a jugar como sabemos. Fijar, soltar, entramos en carrera, estamos recibiendo parados todo el rato, todo el puto rato parados, ¿vale? Todo el rato. Si vamos en carrera, vamos de verdad. Las veces que fue Bruno de verdad entra gol, coño. El resto, pues no estamos yendo de verdad, estamos acojonados. Y en defensa, vamos a tener piernas por una puta vez, ¿o qué? Con piernas le tiene, no con los brazos. Vamos, vamos en ataque, fijamos, soltamos, va. Ese as veras de Mateo, pedíndolle outra vez un pouquiño máis de fluidez ao ataque do Cisne, que sí que agora non sei se mirarse abaixo no marcador, esa mala racha de ataques que moitas veces enruga os brazos e as ideas. E sobre todo, claro, hai que darlle mérito ao Bueu, non? Que está facendo unha defensa moi sólida nun contra un, non dando continuidade, claro, é o que queren. Outro ten que estropealo, por decirlo de unha forma, non? Bruno anticipaba aí o bote Diego, buscaba aí Bruno o seu pivote, Bruno lanzamento, topouse con Miguel Cadilla, pero vai a haber 7 metros nese lanzamento. Vamos a ver quen se atreve na sorte dese lanzamento de penalti. Foi Luis na anterior ocasión, agora vai ser Guillermo. Guillermo atopouse con Miguel Cadilla. O paradón do porteiro de Bueu.
ten que haber moito vídeo aí, porque foi directo a... Ahí va Pablo Arce, buscaba esa finta de brazo, bien defendido por Bruno. Vaya dúas tallas, vaya dos toros que se están enfrentando ahí ahora mismo. Defensa 5-1 ahora do equipo do Cisne. Marco escapa o balón a Diego, pero pelea Diego, consigue recuperarla. Pablo con espacio en 1 contra 1. Pablo, que cambio de dirección, gol de Pablo. Quinto gol para Pablo Arce. E sobre todo Roy Dávila, o deslizamento que fixo en trayectoria contraria a trayectoria de Pablo, arrastrou a toda a defensa, non? É un recurso que examinamos tamén antes nas transicións, deslizándose primeiro Marco, despois Alberto, e agora nesta ocasión foi do lado dereito Roy, e aí saben aproveitar ben ese espacio. Ven aí a defensa ahora de Alberto sobre Martín. Novo ataque para o Cisne. Aí está Bruno, que ben habilitado que ao lado dereito, non conseguiu continuar o balón cara ao extremo. Bruno, lanzamento con un armadio intermedio, unha violencia descomunal de Bruno novamente. Sí, cuidado que fixo ese dano. Sí, igual hai un golpe de rodilla contra rodilla no lanzamento anterior probablemente. Son moi dolorosos, eses golpes. Sí, tanto Will como Cisne, se te fixas, Cisne intenta liberar a Iván para que non xogue 1 contra 1 con su rival directo, e tamén Pablo fai sempre o ben o cruce con Miguel, o ben xa busca trayectoria moi amplia deixando pivote aquí para ir sobre terceiro da defensa, non? Pois vais a poñer de novo o balón en movimento. Aí vai Diego, 1 contra 1. Oi, o erro de Diego. Esbalouse o balón. Sí, pero ya esa forza, ese cambio de velocidade que ten Diego, que ven agora buscando o 2 para 2. Aí Nico Montoya, pero topouse coa grapa de Pablo Arce. Martín buscando cara ao lado dereito, a penetración de Martín, saca 7 metros, porque xa se topara de nova con Miguel Cadilla. Pois vai a ser o propio Martín que se aproxime para buscar o lanzamento. Vai Martín, o gol agora sí de Martín ao lanzamento de penalti. Despois do erro anterior de Guillermo. 15-8. Quedan 2 minutiños para chegar ao descanso. Recordamos, nesta categoría infantil son 25 minutos os que se xogan por tempo. Vai Alberto, levántase Alberto e atopa a Sergio. Quedouse aí colgado Alberto, dende moi longe tratou de buscar a sorpresa. Vai a mover o banco novamente aí Mateo, sacando a Nico no lado dereito. Nico Álvarez, aí está, trataba de anticiparse novamente Diego, aí estaba Alberto tamén na presión, aí que ben se girou, vai a sacar os 2 minutos Guillermo aí a Marco. Sí. Primeira exclusión, minuto 23-41. Eso demostra a gran defensa que está facendo o Huevo, non? Vai Martín para Nico, balón no extremo buscando a Guillermo aí na línea de 6 metros, pedía en pé, efectivamente deron pé a defensa do Bueu, pide calma dende o banco do Bueu Atlético, do supermercado Camar Bueu Atlético. 15-8 máis 7. Sí, está un menos, é lógico que non se precipiten as cousas, non? Derradeiro minuto, a penetración de Alberto, dio colexiado que vai a haber 7 metros. E vai o propio Alberto no lanzamento. Primeiro amago e o gol que consigue Alberto Fernández.
Y atacando de nuevo o Cisne, Diego ahí intentando habilitarse para robar ese balón a Simón. Quedan 20 segundiños para rematar o primeiro tempo. Guillermo con Martín, Nico buscando ese carreiro entre 1 e 2, se topouse con Miguel Cadilla. A séptima parada do porteiro de Bueu. Claro, si encima 3 segundos, vai a lanzar Pablo, aproxímase o lanzamento de Pablo, levouse unha chapa de Nico. E remata un primeiro tempo que se tinguiu de azul, comenzou moi ben o Cisne, pero pouquiño a pouco foi entrando en temperatura o Bueu e coas ideas moi claras. sí, sobre todo moi ben en defensa, Cadilla tamén parando o pouco que tiña que parar, porque a defensa de Bueu ha sido moi boa. En ataque Bueu xoga moi sinxelo, pero hai un baluarte como é Miguel e sobre todo Pablo, non? Que son un tándem perfecto xogando, conócense moi ben. Miguel é moito máis incisivo nun contra un. Diego, perdón. E desequilibra moi ben, non? Consigue ventaxas que son importantes para que Pablo as aproveite, non? O traballo de Cisne pois empezou moi ben, pero quizá moi que xoga ben, que ten rapaces moi novos que están xogando con moita continuidade, pero claro, físicamente non contra un costelle moito, non? Entonces é difícil dar esa continuidade porque as pernas non, o traballo de pernas nota que non eres capaz de desequilibrar, non? Me gusta moito máis forte de pernas, calquer fallo que ten un Cisne, calquer perda te mata na transición, fai unhas transicións moi ben feitas. E bueno, a ver no que nos depara vai ser unha reacción de Cisne, segunda parte que Cisne ten no difícil, ten que plantear de novo outro partido porque son 8 goles de diferencia e unha losa importante, non? É moita importancia, moita distancia, pero sí que ten que pensar de partir dun novo parcial e buscar algunha mellora. Pois nós temos a tomar uns minutiños de descanso aquí tamén no pabellón de Tarrío e voltamos nuns intres. Ata agora.
with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they ride. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Bueno, estamos aquí no descanso desta primeira semifinal infantil masculina. Estou con Ainhoa e con Ana, xogadoras do La Pamán Área de Servicio Huevo Atlético, campeóns de Liga Prata. Ainhoa, contanos un pouquiño, como foi esta tempada? Bueno, primeiro de todo, disculpademe, noraboa polo título, Contanos, Ainhoa. Empezamos o partido, o sea, a temporada moi ben. Ganamos todos os partidos. Algúns foron complicados, pero fomos bastante ben na Liga. Ah, moi ben, moi ben. Ana, contame un pouquiño, como foi esa eliminatoria? Al principio muy bien, porque en el Caseras empezamos ganando, y empezamos perdiendo y después ganamos. Y contra el Choqueiras ganamos de sobra. Y después contra el Porriño, pues íbamos perdiendo bastante y pudimos remontar y al final pues perdimos de 1. Bueno, son as cousas que pasan a veces nestes enfrontamentos, as eliminatorias, como vimos o partido de antes, que tamén era unha eliminatoria, son bastante complicadas. E bueno, agora dicirme, viñestedes aquí, ademais de polo título, animar o vosso equipo infantil masculino. Como estades vendo o partido? A ver. Bastante fácil. Empezaron perdiendo, pero supimos remontar y a ganar. Un ánimo para o equipo infantil que está a xogar? ¿Qué? Un ánimo que lle manda ao seu equipo infantil que está a xogar? Pues que al principio empezaron mal, pero que lo van a conseguir y ya está.
Va a ganar la Final Four. Pois nada, empezamos agora coa segunda parte desta semifinal infantil masculina. Cisne, claro, ten que arriesgar, porque senón Y está Bueu con exclusión todavía, recordamos, Pablo Arce y Darío no centro, ahora buscaba ya Mateo Vega en ese pase por las costas de Guillermo, la perda aí de los supermercados Camargo Atlético. Ataca de novo o equipo cineísta, vai Martín buscando ben ese 2-2, se atopouse con Miguel Cadilla novamente. Miguel que parece que sigue, non marchou. sí, último defensor, como se ven dicindo os porteiros, non? Todo o que pode, alguna fisura que pode haber na defensa de Bueu, pois está ele aí para tapala, non? Mateo voy a buscar ahora a Alberto no lado dereito. Vamos a Alberto que aproveita Cadilla da súa polivalencia, pasa polos dous extremos pola primeira línea. É bo que nestas edades pois un xogador se ve en dos postos, non? Primeira línea, segunda línea, central, extremo, porque iso enriquece moito e tamén faite ver o que se sufre a veces en un posto que non é o teu, non? Efectivamente. Pois outro gol de Mateo Vega, terceiro gol de Mateo, poñendo 17-8 no electrónico. E de novo ataque cineísta. Nico con Martín, buscaba aí nuevamente para el lado derecho. Martín buscando 2-2 con Guillermo. Nico moi preto da línea, Nico anticipouse, conseguiu o oco finalmente. Esa é a continuidade que ten Mateo que xogar, non sempre é doado a facelo, pero estuvo ben xogado este ataque por parte de Cisne. Manteñen o 5-1. Vai Marco, balón para Diego, deslizouse novamente Alberto para habilitarlle o espacio a Pablo, pero ven aí a defensa agora sobre Diego Otero. Vai a poñer o balón no momento Mateo. De ello colexiado, distancia, defensa, e inicia nuevamente o ataque. Aí vai Mateo. A ver, golpe franco finalmente. Nesa penetración, esa habilitación de Pablo Arce para Mateo. Vai Pablo cara fora. Uy, aí vai a haber 2 minutos nesa defensa de Nico. A ver como xoga a superioridade ahora Bueu. Sigue con Alberto desdoblado. Aí está Diego cara Alberto. Alberto conseguiu oco, pero xa el colexiado que eran 4 pasos, anulou a acción de ataque. E vai de novo Diego no 1 contra 1. Pablo Arce, balón para Alberto no extremo dereito. A parada de Brais. Parada de Brais, ese lanzamiento de Alberto en el extremo dereito. Martín en bote, vai a parar o ataque para iniciar novamente. Mancha a producir os cambios, vai a volver a pista Bruno, que se recuperou desa mancadura. Balón que ven buscadas costas aí ahora de Pablo, pero non conseguiu éxito. Diego na transición rápida, habilitando a Mateo, e o gol de Mateo. Aproveitando que son máis, pois supo acelerar o xogo, non? Eu que ten Bueu, que como teñas unha perda, pois mátate na transición. Bruno anticipouse a Darío no impar, balón para Marco, quere correr de novo Bueu, aí vai, balón para Alberto na contra, fora lanzamento de Alberto na contra agora mesmo. Pero si antes o decimos, antes se repite a mesma historia, non? En 2 pases plantados en 6 metros.
Importante iso, aparte en pase, non en Sí. bote, Sí, moi rápido, cada un colle o seu pasillo, a súa calle, e saben facer moi ben esa transición, non? Cando Bruno, lanzamento de Bruno por enriba do arco de Miguel. De novo ataque para Bueu Atlético, camiñando cara ao minuto 5 desta segunda parte. se recuperan o sexto xogador, volven ao 5-1 Cisne. Aí vai Darío, sacando a Diego, vai buscar ese 2-2 con Mateo Vega, que ven ese pasiño lateral de Mateo, ainda que non conseguiu tomar o balón. Cuarta perda do equipo de Bueu. Teno moi igualado, 4 perdas, 4 recuperacións. A defensa do Supermercado Camar, ven a defensora de Pablo sobre Bruno, que vai a voltar ao banco, vai a saltar a pista novamente Nico Álvarez. Martín domando ese balón que se lle quería escapar das mans. Novamente para Pablo Orbelle. Aí está. Balón que lle chega a línea de pivote, topouse co Pau aí nese lanzamento de Diego Pérez. Sigue defendendo ben, pero bueno, ahora Cisne parece que ten unha pequeña reacción, sabe xogar con máis continuidade, non? Marco, que ven ese pequeno cambio de dirección en bote, conseguindo o seu quinto gol. Marco Soliño, Ben Martín na acción de contragol e conseguindo gol Martín Montes. Esa moi boa acción de contragol e poñendo 19-10 no electrónico. Dicías desa pequena reacción, Pitu. Sí. Que parece que o Cisne pois puso o seu parcial de 0-0 e iniciar un novo partido, non? Quizá motivado por ese cambio de defensa, porque os xogadores estaban defendendo atacando un 6-0, ahora con esa incorporación do número de Cisne como avanzado, pues está un poquinho hasta que se adapte Bueu a ese 5-1. Ahora lo fixeron perfectamente, ¿no? Vendo ese espacio que había baixo conectando con pivote, pues hasta que se adapte un poquinho Bueu, pues esa reacción é lógica, sobre todo en estas edades que cambiar o chip non é tan inmediato como os maiores, ¿no? Aí vai Nico, buscaba esa penetración. Está Bueu atacando ese 5-1, está se beneficiando moito Mateo Vega na línea de pivote e casi chega no impar Alberto. Aí ven ese deslizamento do xogador cineísta, vai haber 7 metros e 2 minutos para Darío Cerviño. E a segunda exclusión do equipo. Sí, estuvo o fallo de interpretación, pues provocou toda esa desfeita despois, ¿no? Terceiro gol de Martín, o segundo dende a liña de 7 metros. 20-11. La distancia sigue sendo de 9. Sí, manexando moi ben aí o Bueu. E aí vai Marco buscando cara fora, que ven ese cambio. Como veu que o seu defensor non se movía, modificou a súa trayectoria para evitar unha falta en ataque. Vai novamente Marco. Diego con espacio vai buscar o 2-2. Quería habilitar a Mateo Vega. Ven a recuperación agora do equipo cineísta. Aí anticipaba ese Marco, non conseguiu tomar o balón. Quedou o balón o Cisne. Vai Nico Álvarez, balón para Martín. Non contra un sobre Marco Soliño. Balón cara ao lado dereito, donde está a superioridade ben gañada. Agora motivo desa exclusión, pero non atopou o arco Diego Pérez. Sí, o decíamos na primeira parte, non? Ter un destro aí no extremo é difícil, ten que ter moita calidade para poder meter gol nestas categorías, sobre todo. Marco, balón por la espalda para gañala a Pablo Arce. Ben defendido, ben recibido aí por Nico Álvarez. De novo balón para Bueu. Marco polo centro, que ben se anticipou Martín no bote. Pablo quería buscar o bote aí cara a Mateo, pero non conseguiu
a conexión. Diego, balón cara afuera, ven Marco Soliño novamente a vaselina de Marco. Marca la casa. Con un menos, un gol importante, ¿no? Para decir, mira, estamos aquí todavía. Desde arriba ahora no marcado máxima distancia do partido. Ahí está o lanzamento ahora de Nico e vai haber 2 minutos para Pablo Arce, indican os colexiados. Sí, quizá desequilibrou un pouquiño no salto. É o que apreciaron os colexiados, non? O gol de Nico Álvarez, segundo gol na súa conta, poniendo 21-12, poniendo a distancia en 9 goles. Pois outra inferioridade para o Bueu. Vai Diego, balón para Alberto dende o lado dereito, ven a defensa ahora de Nico, que está chegando moi ben a esas axudas. Primeiro foi con Pablo, agora con Alberto. Alberto iniciando esa opción de 2 para 2. Balón para Mateo Vega. Conseguiu domar o balón. Sí, vai a haber golpe franco. Vai a poñer de novo balón no momento equipo azul. Alberto, amago de lanzamento. Diego, Marco Soliño. Alberto, trastabillándose y escapa. Sigue nuevamente o balón Alberto. Quinta perda de balón para o Supermercado Camargo Atlético. Ven a contra ahora do Cisne. Ven continuada, conseguindo gol Luis Montoya. E poñendo a vantaxa do Bueu en tan só 8 goles. Sí, aproveitando esas 2 inferioridades que padeceu un Bueu, pois Cisne está aproveitándose ahora, sí, defendendo e con transicións rápidas, ¿no? Outro erro aí do Bueu, outra perda de balón, esa precipitación, unha inferioridade que ti, sí, Pitu. Sí, están un poquito claro, están sin palo tamén, eso se nota. Notase moito a presencia de Pablo no campo, pero bueno, ten xente de moitísima calidade para saber estar en pista, o sea que teñen que tranquilizarse un pouco, xogar un poquito con máis continuidade, non facer un pouco de guerra pola súa conta, non? Porque teñen xogo de abondo para poder xogar con continuidade. Diego recibindo de Mateo, Marco ahora no centro, levando o balón cara ao lado dereito, recibindo Alberto, bote. Eso. Diego ven na axuda, outra vez outro bote. Casilla rouba e quería anticiparse Luis Montoya, pero o balón marchou pola banda, recupera xa o xogador excluído do Bueu, hai aviso de pasivo. Vai Marco no 1 contra 1, quería buscarlle o balón a Alberto no extremo, anticipouse, outra perda de balón do Bueu, leva 3 seguidas, anticipouse aí Pablo Orselle. Sí, quizás está un poquito Bueu, bueno, a inferioridade penaliza, pero ahora que están igualados, están un pouco máis parados, non? Con unha defensa un poquito máis aberta, como está facendo ahora Cisne con 5-1, tens que xogar con un poquito máis xogo sin balón, desregulamentos, circulacións de extremo, e un poquito máis as recepcións teñen que ser en carreira, non os espacios, non? Eso é a forma. Aí vai Pablo, lanzamento de Pablo, fora lanzamento de Pablo Arce. Sobre todo esas trayectorias entre segundo e avanzado en carreira. Que ven esa penetración ahora de Nico Álvarez, conseguindo o seu terceiro gol. Creo que vai a pedir o tempo morto o Bueu para poñer un poquinho as pilas aos rapaces seguramente. Sí. Ahí está, sí, efectivamente, solicitando tempo morto o adestrador de Bueu. E imos a escoitar as verbas do Bueu. ¿Qué jugamos? Jugamos a darle balón al contrario. Tenemos que abusar. Hacia el punto fuerte. Hacia el punto fuerte y tiras ahí donde tienes que tirar. Venga. Lo único que estamos jugando es en 2 para 2 con el pivote. Sin movernos. Pensamos jugar un 2 para 2 con el pivote, uno encima del otro.
Mira, si tú fijas, en vez de al tuyo, si tú vas hacia el de Pablo, Pablo viene y ahí, continuar. Empezamos a defender como sabemos. Venga. Vamos, tío. Pues ahí estaba, ¿no? Sí. Ese pequeño toque de atención que necesitaban. Sí, e moi ben corrixido o que teñen que facer os rapaces, non? Xogar con máis mobilidade e sobre todo, pois é lóxico, estos baixóns a veces nestas categorías, porque claro, son rapaces que están na fase de aprendizaxe, non? E non facer todo ben todo o rato, porque entonces estén falando de outra cousa, non? É lógico que haya altibaixos, pero bueno, para eso están os adestradores, non? Para corregir e enseñarles a competir. Atacando de nuevo ahí, ven a conexión ahí en la línea de 6 metros para que consiga el gol Guillermo. Y mire, gol para o pivote do Cisne. A distancia está en 6 ahora mismo e increscendo Cisne. Diego con Pablo Arce. Alberto, balón cara a Marco no extremo. Marco ahora buscando ahí esa opción de un contra un. Va a haber golpe franco. Vaya a poner de nuevo balón en el momento equipo azul. Alberto, lanzamiento de Alberto, parada de Brais. Sí, quizá momentos de precipitación por parte de Bueu que o Cisne está aproveitando para acercarse no marcador, non? Ten que xogar con moito máis continuidade ahora Bueu. Ten unha renta holgada, o sea que non ten que poñerse nervoso. Esperemos que a reacción sea inmediata, non? Porque senón Cisne pues pode coller confianza desto que ves de abaixo arriba, e a veces cando ves de abaixo arriba Bruno, pues, lanzamento de Bruno, pues empeza a serte as cousas e cuidado, non? E que de feito o Bueu leva 10 minutos sin marcar, Sí, sí. 10 minutos sin conseguir un gol o equipo adestrado por Gadilla por Román. Pois a distancia é de 5 xa, cando foi de 10. Diego con Pablo. Diego agora ganando espacio e buscaba o pase para Alberto, que ben se anticipou. Ahora defensa novamente do Bueu. Perdón, do Cisne, aí foi Iago. Ahora anticipouse o Bueu. Novamente o Cisne. E aquí ninguén empeza a renderse, Sí, o traballo do avanzado de Cisne de Luis, me parece que é, non? De Martín. Sí, Martín. Pois está nun rapaz con moita envergadura, nun rapaz pero ten moita mobilidade de pernas, disuade moi ben trayectorias, está facendo dubidar moito o ataque de Bueu, non? Pois agora sí conseguiu o gol o equipo de Bueu. Atacando de nuevo Cisneistas, Nico. Martín, ven con espacio outra vez engatillando Bruno e conseguíndose o 8º gol. Sí, pensábamos na final do primeiro tempo como iba a xogar a segunda parte Cisne, non? Tiña que cambiar un poquinho o plan de partido, e Mateo cambiou a un 5-1 que está dándolle frutos, non? Están Diego, gol de Diego. por fin, non? Chega o gol tan desexado de Bueu, porque Cisne está poñendo en moitos apretos estos minutos. Agora sí se foi xogada colectiva moi habitual do Bueu, na cual se desdobla Alberto para aproveitar a ese espacio Diego, que de feito foi o que aproveitou. Balón cara a Guillermo aí na línea de pivote, conseguiu tomar o balón, pero apareceu Miguel Cadilla. 10ª parada do porteiro de Bueu. Miguel sempre aparece cando o equipo necesita, en momentos moi claves. Está facendo todos os porteiros están facendo un bon partido, ¿no? Pero Miguel está destacando bastante. Ahí va recibiendo Pablo Arce.
bote, Diego con espacio, continuación, hoy escapó o balón Alberto, pero quedouse con él, piden pasos dende o banco do Cisne, o gol de Alberto. Simplemente fixo un amago moi inteligentemente, arrastrou a liña de paso avanzado e aproveitou o espacio. Quería Bruno aí penetrar, ven a defensa de Alberto, moi atento a Bruno. Martín buscando cara ao lado dereito, habilitando o balón ao seu compañeiro, a Iago. Aí estaba Bruno novamente, o blocaxe e entre Miguel. Eu son un enamorado dos amagos, no son moi efectivos, sí, son moi efectivos sempre. Eu gusta moito cando un rapaz, sobre todo nestas categorías tamén xogar con eles, sabes facelo. Diego, Pablo Arce, balón cara ao extremo, recibe Miguel, non se atreve no lanzamento. Alberto quería zafarse aí de Martín. Pero bueno, está xogando ahora sin precipitación, está xogando con continuidade. Ten que facer un par de golpes francos, e iso tampouco pasa nada, non? Alberto, levántase Alberto, outra vez outro lanzamento que non atopa o arco. E vai a ser balón para o Cisne. Se pon xa o balón en movimento. 24-17. Ben Martín con espacio. Bruno novamente. Martín, balón para Nico. Ahí tratando de defender entre Mateo y Diego. Y ahí va Martín nuevamente del lado derecho con Iago. Martín, balón con Bruno. Ben recibido por Pablo. Martín, ahí defendido por Alberto, que soltou no último momento para evitar unha exclusión. Atopouse con Miguel, pero vai a sacar un 7 metros. Vai de novo Martín. Martín o lanzamento e outra parada de Miguel Cadilla. Pois o segundo penalti xa que para Cadilla. 11ª parada do porteiro de Bueu. Ben Diego, habilitando o espacio a Marco e o paradón agora é de Sergio Carballo. Pois duelo de porteiros. Marco Soliño, lanzamento, petou no pau, pero vai haber 2 minutos, si sabe o Martín. Nesa finta de Marco que na que a man apareceu no pescozo do xogador de Bueu. E a terceira exclusión para o equipo cineísta. Camiño do derradeiro treito de partido. Aí Nico, pide tempo morto Mateo. Sí, a ver como xestiona esa inferioridade que ten ahora Cisne, non? Como que será un pouco para poñer orde na esta inferioridade que ten. Escoitamos o adestrador de Cisne. Parece que non temos o audio do adestrador do Cisne, pero si era tamén un pouquiño xestionar esa distancia de 7 goles, non? Estuvo a 5, ahora foise a 7, quedan todavía pois pouquiño máis de 5 minutos ese treito final xa de partido que dicíamos. Sí, Bueu ten ahora a posibilidade de rompelo o ponche interesante o partido. Eu creo que está máis que nada en manos de Bueu, ten unha superioridade de 2 minutos. Como gestione esta superioridade, pois pode ser que o partido xa non acabe, por decirlo así, ou que Cisne pois poida ter unha reacción final. Están moi xustos porque queda pouco tempo, pero bueno, é de agradecer ao espectáculo que han dado na segunda parte, porque han posto o partido en incertidumbre, non? Sí, ese querer meterse no partido do Cisne, que conseguiu hasta ese certo puntiño que despois o Bueu novamente volveuse a topar, a topar o seu xogo, a topar a súa defensa. E aí está, atacando de novo Cisne. Bruno volvéndose ao lado esquerdo. Dobles. Consiguiu domar, pero despois botou e aí vai Diego buscando a contra para Alberto. Ven o repliegue do Cisne. Alberto, lanzamento de Alberto duro. Está claro, a ver, o partido está en mans do Bueu agora, non? Se o Bueu defende así, recupera e contra fai transicións rápidas, pois o partido se está acabado, non? Sí. Pois aí
Nuevamente 7 metros, que otra vez en esa recepción de Guillermo no pivote. Encima después te saca a Cadilla que para esos 7 metros pues ya a Marcini es menor. Ahí va Nico. No, primero amago, lanzamento por Bien lanzado. arriba de Miguel. Bien lanzado efectivamente, Bobo a la hora de Nico Álvarez. 25-18, más 7 para el Supermercado Camargo Atlético. Atacando de nuevo Pablo con Miguel, Pablo con Diego. Balón directo cara a Alberto en el extremo. Saltóse ese pase a Marco que ya habilitaba el espacio. Marco, lanzamiento de Marco, golazo de Marco Soliño. Sí, veo en principio que saían ya a defender, pero o defensor volveu atrás a 6 metros e aproveitou esa baixada do defensor para lanzar, ¿no? Ben Nico na penetración, a falta, ben recibido aí por Pablo Arce. Nico que gañaba as costas de Diego. Ben Bruno para Nico, gañar la superioridad de calado dereito, que ven a defensa entre Alberto e Marco, evitando que o balón pudiera continuar cara ao extremo que xa estaba solo. Recupera esa igualdade o equipo cineísta. Nico, Martín, nuevamente cara a Bruno, quería anticiparse Diego, Bruno, ahora impar que saca Alberto, vaya a ver, golpe franco y aviso de pasivo. Martín, balón para Nico, nuevamente Martín, van a ter que xogarla porque se lle remata o campo e os pases, anticipouse Pablo Arce, quere buscar a contra Pablo, vai Diego a recoller e decidir parar a contra. Deciden xogar, mira, está mandando aí xogada, desdoblamento extremo esquerdo. A paradón tremendo nuevamente de Sergio Carballo, como sacó esa man dereita. No, lanzamiento de Pablo Arce. Y atacando de nuevo, ahí va Bruno, balón cara al extremo. A parada de Miguel Cadilla. Vaya a haber 2 minutos por ese lanzamiento a altura da Faciana. Esos 2 minutos para Luis. E a cuarta exclusión do Cisne. Outra nova exclusión, é difícil agora esta reacción, ¿no? Yo creo que fue atacando de nuevo, ahí está Pablo Arce. Lanzamiento en vaselina de Pablo Arce, gol de Pablo. O séptimo gol de Pablo Arce. 21-18. Ven ahí Diego, ven la defensa sobre Bruno, consigue sacarle un pie, va ahí Diego, quiere correr, no consigue ese pase directo. Que vaya a mover o banco, repartiendo minutos también Cadilla. Van a saltaros Semelgos Belaustegui, mientras tanto a vaselina nuevamente de Pablo Arce, 8º gol para él. 28-18. Pois o pase para as finais que vai a ser para o Bueu Atlético nesta primeira semifinal que se disputa aquí en Tarrío. Sí, un equipo muy serio, muy bien traballado en defensa, ten moi ben estudiadas as transicións, salvo ese pequeno bache que tivo na segunda parte, pois supo repoñerse e outra vez está aí entre 9 e 10 goles, non, de renta, que demostra que a superioridade neste partido. Diego ahora buscou tamén a vaselina Diego, pero topouse co pau. Ahí ven atacando Cisne nuevamente Nico, esa finta en reviravolta espectacular, pero topouse primeiro con Marco, despois con Paco e non conseguiu éxito. Martín nuevamente con Nico. Martín vai a buscar a 2 para 2, habilitando aí o pase cara a Manu, que non consigue engatillar. Balón para o Bueu. Pablo Arce, aí está Diego habilitando e aí Asier, o gol que consigue Asier, que se eleva tamén o seu goliño, o seu premio. 29-19. Eso ríe últimos segundos. porque bueno, contribuí tamén, ¿no?
veu a falta de repliegue da defensa, foi listo ocupando o seu posto, esa transición que lle deu o gol. E outra parada de Miguel Cadilla, 13ª, pois 29-19 nesta primeira semifinal que cae do lado azul do supermercado Camargo Atlético fronte ao Cisne Colegio Los Sauces. E o que reseñabas, Pitu, ese pequeno bache do Bueu que supo aproveitar moi ben o Cisne, pero a distancia era tan grande, claro, tamén que non lle permitiu a reacción suficiente para igualar o partido ao máximo. Sí, viñamos de un marcador moi abultado no descanso. Bueno, o Cisne foi con todo, fixo o que tiña que facer, adiantar a defensa, intentar robar balóns, anticiparse ao ataque de Bueu. Logrou en parte descompoñer ese ataque, non? Bueno, pero Bueu despois con esas superioridades que tivo, xestionou moi ben esas superioridades e despois dedicouse a xogar os últimos minutos con moita tranquilidade, de un equipo con moito peso. Xamais os vin nerviosos, non? Quizás un pouco relaxados demais, pero non estaban moi tranquilos falando entre eles. Bueno, foi un partido moi bonito. Pois estamos vendo as repeticións, mirábamos antes en imaxe, pois como consolaba Román, o adestrador do Bueu, a Bruno, as lágrimas do xogador cineísta. E aí está, vai a recibir o calor do público un e outro equipo, recibindo aplauso o equipo cineísta, recibindo aplauso tamén o equipo gañador, neste caso Supermercado Camargo Atlético. Nada, pasaporte conseguido para o Bueu. Recordamos que ahora temos unha segunda semifinal dentro dun Sintres que vai a enfrontar o Balomán 21 Transgalo co Balomán Culleredo no Solo Madera en busca dese segundo pasaporte para a final de mañán, en busca do gran premio que acudir ao Campeonato de España. Recordamos este ano 3 plazas na categoría masculina, 4 plazas na categoría feminina. Xa teñen o seu pasaporte gañado o Lalín e o Distevi Cangas, neste caso na categoría infantil. Aí está o Bueu que vai a sacar a protocolaria foto tamén coa súa parroquia. Foi moita xente que se achegou ata aquí. Estou mirando por aí, pois mira, parte das infantiles que viñeron a recoller o seu premio, xogadores do primeiro equipo que xogan pois aquí ao ladiño, ahora tarde fronte ao Ar Coruña, que tamén quixeron vir a apoiar, que fan tamén pois os equipos da base apoiar os de arriba, pois ahora que sean os de arriba tamén os que vayan abaixo. Incluso para un infantil que viña a ver un xogador da primeira plantilla, pois é un aliciente máis, non? Sempre son o espello no que se miran os rapaces. Bueno, a ver, ¿qué tal? Quería cambiar un pouco de tema, sé que estamos un pouco sin directo antes de que empece este segundo enfrentamento, que é unha gran iniciativa esta competición de Final Four, non? Porque é un rodaxe importante para que estos equipos vivan a experiencia de xogar un sector previo ao que é o sector do Campeonato de España, non? Para mí parece un modelo de competición moi ben pensado, porque así, como iba dicindo antes, os rapaces ródanse, teñen a experiencia de xogar a cara de perro unha competición que si tes un partido mal podes quedarte fora, e de cara, pues eso, os que sexan premiados ao final desta Final Four en disputar o Campeonato de España, pois terán esa experiencia de xogar no nacional con ese modelo de competición. Pois si, é un formato que adoptou a Federación Galega que está sendo moi atractivo fin de semana tras fin de semana en todas as categorías que estamos vivindo. Elevar o balonmán galego por todos os sitios onde se xoga balonmán, ¿no? No próximo fin de semana estamos en Tui, me parece, ¿no? Tui, efectivamente. Estivemos en Lalín, estuvimos en Carballo, queres que non, pois
unha festa, non? Donde todos os distintos equipos pois reúnense, distintos clubes se reúnen a xogar o balonmán nunha competición moi bonita. Pois vemos xa que temos a Katy recollendo protagonistas para poder escoitar as súas impresións. Katy, xa te miro por ali na esquiniña con Don Pablo Arce. Dalle enhoraboa da miña parte. Doute paso, Katy. Hola. Pablo, primeiro de todo, mira, Alberto dende ali, Alberto está ali. Está a dar a enhoraboa pola victoria, para empezar, queréis dicir algo? Moitas grazas. Pablo, iso, o mesmo, enhoraboa, contanos ao principio un pouquiño de nervios antes do partido e demais, contanos, como estamos agora? Agora estamos moi contentos de gañar, hai que seguir pola final. Contanos, como chega o equipo con estes, o que falábamos, non? Nervios e demais, e como se vai? Coa constancia. Temos que seguir adiante. Nos paramos ao principio porque é a primeira Final Four, pero estamos con ilusión de ir ao campeonato. Pois nada, agora queda esperar a esta semifinal, vale, que enfrontará os equipos da casa, o Culleredo e o Liña 21, e esperar rival para mañán, Pablo. Non che podo dicir nada máis, que enhoraboa e que desfrutar, non? Moita sorte aos dous equipos, estaríamos orgullosos de que nos toque contra calquera dos dous. Queres dicir algo ao teu equipo para mañán, animarros ou dicir algo? Que hai que seguir, isto é unha ilusión. Pois nada, Pablo, como ti dis, con ilusión. Nada, empezamos agora coa segunda semifinal infantil.